que hemos solicitado las fuerzas de la oposición, Iniciativa Cidadá de Boiro, Bloque Nacionalista Galego e ao Partido Popular, un pleno extraordinario ca intención de instar ao Goberno de Boiro a que adopte as medidas pertinentes tendentes a cumprir coas obrigas económicas en relación aos distintos clubs da nosa localidade, atendendo ás necesidades e peculiaridades de cada un deles. O detonante para a presentación desta solicitude por parte da oposición foi o acontecido no pleno de abril, cando o presidente do club de voleibol solicitou a palabra para denunciar a difícil situación que atravesa a entidade. Lonxe do ter resposta por parte do alcalde, os grupos da oposición denuncian a súa atitude autoritaria, negándose a responder ás cuestións formuladas e sen dar opción de intervir ao resto de grupos. Por esta razón, urxen o goberno a reunirse non só coa directiva do Rotogal, senón co resto dos clubs locais, co fin de convocar unha serie de axudas que faciliten a súa supervivencia. La situación es complicada, no solo en el club de voleibol, es complicada en todos los clubs, en mayor o menor medida, y es necesario que el alcalde y la concejala de deportes, si tiene a bien, sentarse con todos los clubs y plantear una bolsa de ayudas extraordinaria para hacer frente a las necesidades que tienen todos los clubs. Ya le digo, por parte del Partido Popular, y creo que por los compañeros que han firmado esta solicitud de pleno extraordinario, después de las reuniones que hemos tenido, estamos dispuestos a apoyar esas bolsas si son consensuadas y tienen el visto bueno de todos los clubs. Dende o PP indican que a pandemia provocou grandes problemas nos clubs do municipio que, ademais da perda de patrocinios, viron moi rebaixados os seus ingresos procedentes da venda de entradas ou suspenderse as competicións. Así, as cousas entenden que o Concello debe facer un esforzo dentro das súas posibilidades para atender as necesidades máis urxentes de cada un deles.